Elas, as ostras, serán as protagonistas indiscutibles da fin de semana do 9 ao 11 de agosto en Noalla. A parroquia de Sanxenxo celebra unha nova edición e xa van 31 da súa festa da ostra, unha das citas máis populares do calendario gastronómico festeiro. Esta festa que se fai aquí vai a beneficio da festa do Carme de Noalla, senón non poderíamos facer as festas do Carme de Noalla. Esta festa fíxose para recaudar diñeiro para poder chegar arriba á festa do Carme, non? A organización agarda mellorar as cifras do ano pasado, unha edición na que se esgotaron as 22.000 unidades previstas, pero haberá tamén alternativas gastronómicas máis aló deste bivalvo. Que non nos vai suceder o que sucedeu o ano pasado, de quedarnos sin material, mellor é agotar que nos sobre moito, non? Ese foi o único fallo que tivemos o ano pasado na festa da ostra. Este ano vamos a intentar non telo. Esta festa, cando se fundouse solamente con ostra. Cando chegaba o matrimonio, cos fillos ou cando ya non lle gustaban a ostra, tiñan que vir á festa, marchar a calquera lado. Entón foi cando se empezou a introducir un pouco máis de comida para que non se vayan da festa. A cita celebrarase na carpa que se instalará na contorna do campo de fútbol de Noalla e conta coa colaboración do Concello de Sanxenxo. Aquí Noalla, que é un paraíso, aparte de ter riqueza patrimonial natural, temos produto do mar, que onte que estuvo o conselleiro do mar, que decía que Galicia sabía mar, Noalla sabe a ostra. A ostra. Produtos do mar tamén, pero especialmente a ostra. En canto aos prezos, en liñas xerais mantéñense os de anos anteriores. No caso da dúcia de ostras, por exemplo, cobrarase a 10 euros, contía que non mudou nos últimos 15 anos.